Benvidos e benvidas a un novo programa de Radio Rianxo Fala, un espazo de dinamización lingüística galego do Díaz Félix Miguel. Eu son Alejandro, xunto a Isabela Lara, que hoxe imos entrevistar a Manuel Núñez Singala, o cal nos fixo agora un adianto da súa obra Comedia Bífida. Comezamos. A primeira pregunta que che temos é sobre os prexuizos do libro é a seguinte: cal prexuizo dos que aparecen no libro pensas que é o máis prexudicial? Pois é unha boa pregunta, pero non sabería moi ben decidir cal, porque os prexuizos son prexudiciais todos. Nunca se me ocorreu pensar en cal podería ser peor. Hai un, por exemplo, que eu penso que ten feito moito dano, que é o de falar galego a alguén que non o fala é de mala educación. Iso temos oído moitas veces. Xa vemos que eu digo falar galego a alguén que non o fala, non a alguén que non o entende. Se non o entende, intentas comunicarte con él con español, con francés, con inglés, co que poida, non? Pero iso sí, o sea, o proxito é falarlle galego a alguén que non o fala. O sea, se ti non falas galego e eu falo galego, eu teño que cambiar, pero ti non cambias. Porque iso leva moitas veces a que o galego sexa unha lingua oculta. Seguramente que tedes oído decir, non, ti vas a Cataluña, en Cataluña fala todo o mundo catalán, e aquí non. E falase máis galego en Galicia que catalán en Cataluña. Pero o galego é unha lingua moito máis escondida. Os cataláns tenden a manterse máis no seu lugar, o cal ás veces a xente lle parece mal. Non sei, estás ali. Eu nunca teño ido moitos anos a Cataluña. Nunca tive ningún problema nese sentido. Se alguén falaba en catalán e me entendía, dicía, mira, nada que non se entende. Nunca houve un cambio. Eso sí, sempre non teñen que adiviñar que ti non és catalán. E os galegos moitas veces, se alguén nos fala castelán, ainda que sexa galego e entenda perfectamente, xa nos cambiamos. E iso fai que o galego sea unha lingua moito máis oculta que o catalán. Bueno, pois eu son Carlota, temos outra pregunta que entra dentro deste apartado. Cal pensas que é o máis común en Galicia dos prexuizos que aparecen no libro? Pois tamén é difícil, cal é o máis común, hai moitos. A ver, os prexuizos tamén teñen vida. Hai algún prexuizo que de repente aparece, que ten como moita forza e que despois se vai diluindo. Por exemplo, o de que o galego é unha lingua imposta, por exemplo, agora non se oi tanto, pero houve unha época aí atrás que se falaba moito de la imposición del gallego. Entón, bueno, é difícil tamén falar de cal deles, porque eso, van e veñen. Pero en xeral duran moito, quero dicir, ao mellor un se desactiva un pouco durante un tempo e cando pensas que eso xa está superado, volve a salir outra vez. Non sabería responder así exactamente isto. Tamén depende da época. Sí, por iso. Entrando xa no libro, por que ese final tan aberto? Pensaches en facer unha segunda parte en algún momento? Non, pero gústame os finais abertos. Eu en algúns outros libros tamén o fago así, e que cada quen un pouco acabe como lle pareza que ten que acabar. Ás veces é difícil tamén pechar unha historia. Pero bueno, neste caso non, neste caso eu quería deixalo así e que cada lector decida como pecha. Ten unha obra de teatro que se chama Trinco no Banco que tamén remata así. Tamén me preguntan moitas veces, vai haber unha segunda parte? Eu creo que nunca farei unha segunda parte, nada. A segunda parte son casi sempre produtos comerciais. É dicir, se unha película funciona moi ben, aínda que non estea pensada unha segunda parte, sacan unha segunda parte porque así que ver a primeira, se lle gustou, vai ir a segunda, vai ser un éxito de cartos. Tamén hai un refrán que dice, nunca segundas partes próximas, e eu son moi deso. Cal é o personaxe co que máis te identificas do libro? Ti tes ser máis. Non tes, ti? Sí. E se lle preguntas a teu pai
o teu nai, a quen queren máis, que che van a gustar? Home, meu pai e a miña irmán, a miña nai, a mí así un pouco entre medios. Ou probablemente digan que as dúas. Tamén. E a min cos libros e cos personaxes pasan un pouco igual, é moi difícil escoller, igual que é difícil escoller entre os fillos. Eu teño fillos e os fillos queren igual. A millón se queres de maneira distinta, pero non queren máis a un que a outro. E os personaxes, pois, máis ou menos tamén, son diferentes, igual que os fillos, pero preciosos igual. Ademais das escenas que vamos ao libro, querías engadir outros personaxes que tiñan prexuizos? Sí, bueno, xa vos comentaba antes na charla, non? Que dei bastantes voltas para decidir cales ían, e sempre hai, pois, como cando faz unha película, non? Despois recortas cousas, porque ten que haber unha duración determinada, non pode ser infinito, non pode ser moi longo, e entón, pois, quitas aquelas cousas que che parecen peor. Incluso cando pasa tempo, eu, por exemplo, o monólogo inicial de San Pedro, o que agora faría o mesmo. Me parece demasiado longo para empezar, bueno, sempre poderías cambiar cousas. Pensas que deberían de chegar libros con esta mensaxe a toda España? Me refiro a como os prexuizos que temos no galego, pois ao mellor A en Cataluña, Cataluña. País Vasco... Sí. A ver, unha das cousas que neste país non se fixo e que habería que facer máis difundir o galego e o catalán e o euskera Andalucía, en Extremadura. Eu recordo unha viñeta que me fixera moita gracia e me parece que está moi ben, non? Que era un cartel estes que estaba na estrada e ponía "Bienvenidos a España, disfruten nuestro patrimonio, nuestro rico patrimonio cultural". Un pouco máis adiante había outro que ponía "Bienvenidos a España, disculpen nuestro patrimonio lingüístico". Quero decir que, bueno, pues, en principio é patrimonio de todos, e fíxose moi pouco por ensinarlle aos outros povos algo desas linguas. No caso de euskera, é unha lingua distante, é unha lingua que exixiría bastante esforzo aprender, pero aprender a comprender o galego ou o catalán é algo que está ao alcance de calquera. Eso permitiría, pois, o que chama bilingües pasivos. Un madrileño ven aquí, podería falar o galego que queira entender. En fin, entende. Pois é non entender e outra non querer entender. Diferentes. Ao escribir algunhas partes do libro, necesitaches axuda de algún amigo, de algún familiar ou algo, solamente puxastes ti todo? No, escribir. Escribo eu, tamén. Podo, o mellor, pois, con alguén da miña familia, a miña muller, os meus fillos, a familia moi próxima, o mellor deixarles ler algo cando estou facendo, que me dea a súa opinión, pero non, incluso nin me gusta moito falar de algo cando estou facendo hasta que non o acabo. Porque hai veces que hai cousas que non se acaban, se empezas e chega un momento que quedan a medio de facer. Pero no, escribir, para min, polo menos, é algo moi íntimo. Se fago eu, tamén se mete aí, o meu universo e eu mando aí como se fora Deus. Como se che ocorreu o caso das xemelgas? Que unha viva en... Na Coruña e outra en Vigo. Sí. Bueno, decíamos antes que cando que hai que pensar nos personaxes, bueno, tiven que reducirlo a 4 porque se non sería nada. Pero si me interesaba mostrar opinións contrapostas. E o das xemelgas, siamesas, servía moi ben para eso, entón, e era un personaxe, eran dous, pero entraban xuntos, marchaban xuntos. E entón podías mostrar, pois, onde eu son de Vigo, eu son da Coruña, eu son do Celta, eu son do Dépor, eu son reintegracionista, eu non son. Bueno, para esas cousas viñame moi ben. Por eso surgiu ese personaxe doble. Por que Lucy tiña ese personaxe? Eu creo que Lucy é un dos mellores personaxes, verá que escoller. Porque, bueno, é un personaxe moi ambiguo, un personaxe que tanto pode facer un home como unha muller, e eu, de feito, teño visto representacións onde Lucy era unha muller e onde Lucy era un home. Bueno, eu penso que é un pouco o personaxe principal, o que leva o peso da representación.
O Arcanxo é un pouco contrapunto tonto, pero Lucy é un personaxe principal, é un personaxe que leva eso, entón, eu creo que é un acerto o feito de que sexa alguén único. Bueno, eu creo que se pode dar a entender no libro que o personaxe máis principal que leva máis é San Pedro, na miña opinión. É o que manda, non? É o xuiz, pero eu creo que o que ten máis o peso da obra para mí. E falando dos personaxes, por que Deus non aparece de maneira tan directa como o resto? Porque non é necesario. Non facía falta por nada. O sea, un pouco o papel de Deus é San Pedro, que fai de xuizo, de xuiz, e Deus pues, está máis ou menos aí, maniféstase con tronos e tal, pero como imaginamos a Deus? Creo que imagina de unha maneira un poquinho diferente, non? Entón, bueno, o triángulo ese co ollo que ve todo e xa está. Non nos necesitas máis. A resposta curta sería eso, porque non é necesario. Así rematando das nosas preguntas, a última é un pouco máis sobre ti, a parte do libro, que nós tiñamos a dúbida de se comezaches a escribir por algún autor en concreto ou por ti mesmo. Eu empecé a escribir porque me gustaba moito ler. E sempre me gustou ler. A miña irmá, por exemplo, non era de ler tanto, pero eu desde pequeno non sei por qué, non ten ningún mérito especial, pero bueno, eu pasaba moi ben lendo. E lía, pues, todo o que me atopaba. Sobre todo porque de Filemón, porque hai que ler. Porque hai que empezar con eso e disfrutar lendo para despois pasar a outras cousas. E eu creo que se ti che gusta moito ler, non sei se vos sois moi lectoras, ¿no? Pero se che gusta moito ler é moi fácil que tamén probes escribir. Ainda que despois a mellor non te podes ler, unha cosa é escribir e outra é publicar, son cousas distintas, non? E eu cando lía as historias, decía, eu podía facer algo deso. Eu empecé a escribir no colexio. O meu primeiro libro, A Chao do Castro, unha obra de teatro que representa un pouco. Publicou despois. Pero sí, eu empecé a escribir porque me gustaba ler. Igual que, non sei, se te gusta moito a música, probablemente intentes a tocar un instrumento ou cantar algo. É unha cousa parecida. Pois nós anotamos as nosas preguntas. Moi ben, pois nada, un placer estar con vos. Igualmente. Agora vou a preguntarche unhas preguntas sobre o carácter social do galego. Como responsable do Servizo de Normalización da Universidade de Santiago de Compostela, que campañas consideraches máis exitosos ou cales se gustaron máis? As campañas son complicadas falar de éxito. Na universidade uns 35.000 estudiantes, aproximadamente 3.000 profesores e 2.000 persoas que traballan na administración. É moi difícil avaliar os resultados. Pero, bueno, eu, por exemplo, recordo que fixemos unha campaña que se titulaba, estaba dirixida aos profesores na universidade, se titulábase Ensinas máis do que crees. Un pouco era dicir, bueno, cando te das clases, ensinas máis cousas aparte dos contidos das clases. Un profesor na Facultade de Química ensina cuestións relacionadas coa química, pero se ensina en galego tamén ensina outras cousas. Ensina que o galego serve para a química, ou para ser científico, así. Eu creo que esa foi unha campaña que funcionou moi ben, que non nos resultou moi cara. As campañas ás veces son moi caras. Estamos falando de decenas de miles de euros. E esa non foi demasiado cara. Non creo que as campañas de normalización lingüística sexa a mellor maneira de conseguir resultados. Hai outras maneiras que funcionan mellor. As campañas poden servir, bueno, para crear un pouco un estado de opinión favorable ou así, pero hai outras cousas que son máis útiles. E respecto a isto, coñeces as campañas do noso equipo de normalización lingüística no centro? Alguna cousa si a coñezo.
eu vin a este instituto 3 ou 4 veces, xa a última vez hai bastantes anos, entón si sei as cousas que se fixeron por aquí. Pero dos últimos anos en concreto non. Vale. Pasando á última pregunta, crees que podemos combinar a normalización coa normativización da lingua? Facendo todo común? Son dúas cousas moi distintas, non? A normativización é o que ten que ver coa norma lingüística e iso, en principio, debería de estar resolto. Desde hai moito tempo, normas ortográficas, a normativización de idioma é do ano 83, non sei exactamente, hai moitísimo tempo. É verdade que aínda hai certas disensións entre integracionistas, non integracionistas, así. Pero eso debería de ser unha cuestión menor, porque realmente o que é importante é a normalización. O importante é que o galego non se perda. Se o perdemos, despois vai nos dar igual escribir con NH e con N. E eu creo que os desacordos normativos fixeron moito dano á normalización, porque en vez de dar ou en vez de ofrecer a moita xente de fora unha imaxe de unidade, o que se facía era unha imaxe de división. A mí personalmente daría igual, creo que o importante sería unha norma de... Ese tamén se fixeron cousas nese sentido, porque antes había como 3 normativas. Agora estamos nunha de concordia, porque esas dúas se xuntaron. Pero bueno, ainda sigue habendo. En Cataluña pasoulles algo parecido. O que pasa é que lles veo a Guerra Civil e xuntaron forzas con unha nada máis porque veían que perdían moito. Pero en Cataluña tamén estábamos gitanistas e cousas así. O importante para min, desde logo, é a normalización. A cuestión da normativa é secundaria. Vale. Agora sí, ata aquí o programa de hoxe. Moi ben. Gracias. Pues, Gracias. gracias a vos.